Pois Altri interesa vir a Galicia, xa que no 2017 o Estado portugués decreta unha moratoria hasta o 2030 que non se pode plantar máis eucalipto, claro. E ve en Galicia onde podría instalarse. Bueno, pois xa que expoliamos Portugal, pois vamos expoliar un poquinho Galicia, non? A maneira máis fácil de meterse no noso país que da man da Xunta. Pois chegan a un acordo no que deciden crear un proxecto xuntos. En principio, producir 200.000 toneladas de liocel, as mobilizacións que hai na Mariña, co problema que tiñan con Alcoa, todo o inestable que estaba o mundo ali dos seus postos de traballo, decídese de que podía ser unha das ubicacións para este proxecto. Dá un xiro bastante radical cando realmente lle outorgan a ubicación a Palas de Rei, deixando outras 40 ubicacións, entre elas a Mariña e as Pontes, sin ese prezado proxecto que nos vendían como tan bon para a nosa economía. En decembro dese ano, a Xunta decreta proxecto industrial estratégico. Que quere dicir con eso? Pois que os trámites se acurtanse prazos, trámites nos enganan cas dimensións dese proxecto, e a finais de 2023, coa solicitud da captación da auga do río Ulla, descubrimos que todo eso que era unha economía circular de liocel de 200.000 toneladas ao ano, descubre o pastel de que, nunca mellor dito, da pasta, de que vai crear 400.000 toneladas ao ano de pasta celulosa soluble. Que é Altri? Altri é a repetición do que temos xa en Galiza, de ENCE. A maior escala, eso vai ser 10 veces superior en extensión, vai ser 3 veces superior en produción, vai crear monocultivo de eucalipto, significa espolio, significa baixos prezos na madeira, significa ENCE. Falando dos postos de traballo, todo que nos dixeron que eran a mellor 2.500 postos de traballo, que ao final quedouse en 10 veces menos, non? 250 postos de traballo. Na balanza do que destrui e do que crea, o tecido que temos aquí de a agrogandería, a forestal, non é só forestal de eucalipto, non? Hai plantacións de vino, de carballos, de castaños, eso tamén se vería afectado polo monocultivo. A parte de Camiño Santiago, temos denominación de origen de Arzúa Ulloa, temos a Ría de Arousa. Eses cartos que veñen destinados desde Europa, esos 200 e pico millóns de euros, que é mellor que investilos xa no tecido que hai productivo aquí na zona, en Galiza, e poder mellorar, crear postos de traballo con algo que xa funciona. Como impacto desta macroindustria, vemos que vai ser un consumo moi elevado da auga do río Ulla, que a captación de 46.000 metros cúbicos de auga, que afectaría tamén a biodiversidade da zona, do río, e que tamén afectaría ao consumo animal e humano, xa que moitos concellos se nutren desta auga para uso cotidiano. Así mesmo, industrial, vemos que é unha aberración tal consumo de auga que xa que no verán, ca seca, xa sufre un coro, sufre unha baixada tremenda de caudal, e con isto creemos que afectaría maiormente a biodiversidade e mesmamente a xente que vivimos á beira do Ulla. Dende o BNG defendemos a dinamización socioeconómica destas zonas, a zona da terra de Melide, da Ulloa, da terra de Arzúa, como non tamén da terra do Deza. Tamén defendemos un novo modelo estratégico para o noso monte, crear cadeas de valor engadido no sector madeireiro e forestal. Quero dicir con eso, cerrar círculo e que revirta en outras empresas do noso país. Crear un plan de mellora da calidade da auga e da biodiversidade do río Ulla, tamén a rexeneración e reactivación da Ría de Arousa.